Ola, alumnado de cuarto da ESO, imos usar o programa GeoXebra, que xa sabedes que é un programa de xeometría dinámica, para que nos represente as ecuacións das rectas nas súas diferentes formas, tal e como vimos en clase. Se movemos os puntos polos que pasan as rectas, van ir cambiando as ecuacións. Iso é o bo que teñen os programas de xeometría dinámica. Entón, por favor, abride o GeoXebra e seguide o que vou facendo eu. Bueno, primeiro parece que a teño que estou demasiado próximo, sabedes que se damos a rodiña do rato podemos achegalo e despois podemos movelo se prememos no botón da roda do rato ou ben se damos aquí en mover vista gráfica podemos movelo e colocalo onde nos apeteza, vale? Ben, unha vez que temos isto ben colocadiño, pois o primeiro que vou facer é crear dous puntos polos que quero que pase a miña recta, vale? Sabedes que para as ecuacións da recta sempre damos dous puntos e despois tamén construímos o vector que ten como orixe un dos puntos e como extremo o outro dos puntos. Entón, premolle aquí a A, novo punto, e, bueno, creo dous puntos calquera. 2,8, despois vou nos mover, vale? Bueno, fixadevos, pois eu creei eses dous puntos, automáticamente na vista alxébrica, nesta parte de aquí da esquerda de GeoXebra, vedes que aparecen os puntos co nome que lles quixo poñer, A e B, e coas súas coordenadas que teñen agora, non? Menos 2, 3 e 3, 1. Ben, agora vou a pedir de GeoXebra que pense no vector que vai de A a B. O vector que vai de A a B, pois simplemente premo aquí en GeoXebra, neste menú, está aquí vector, xa indica aí abaixo que hai que escoller o punto de orixe e o punto final, pois vou a escoller o punto de orixe A e de extremo B. Entón xa me creou aí o vector AB. Vedes que GeoXebra as componentes do vector, en vez de poñelas en horizontal para diferencialas das componentes dos puntos, pois ponas en vertical, un 5 arriba e un menos 2 abaixo. Xa vedes. Como este é un programa de xeometría dinámica, se eu lle dou a frecha e agora decido mover pois o punto A, evidentemente móvense as coordenadas de A e tamén se moven as coordenadas do vector, vedes? Bueno, ben. Vou escribir agora tamén a ecuación vou escribir agora a recta que pasa por A e B. A recta que pasa por A e B, pois premolle neste menú, teño aquí a recta pasando por dous puntos. Premo A, premo B, e xa teño a recta que pasa por A e por B. Fixadevos que aí GeoXebra tamén me dá unha ecuación, xa me dá a ecuación da recta que pase por A e B, pero non é ningunha das ecuacións que vimos en clase. Non é nin a vectorial, nin a paramétrica, nin a continua, nin a punto pendente, nin a explícita. Esta que dá GeoXebra chamase implícita, vale? Vedes que pon ali a ecuación x máis 3y igual a 9. Evidentemente, se eu movo o punto... Un momentillo, para mover, primeiro hai que premerlle aquí na frecha. Se eu movo o punto A, vais ir movendo as coordenadas de A, as coordenadas do vector e tamén, por suposto, a ecuación da recta, como vedes, non? Porque é o que se chama un programa de xeometría dinámica. Eu movo algo e móvese todo o que está construído alrededor dese algo. Ben, pois agora o que imos facer é escribir as ecuacións da recta que pasa por A e B, empezando pola vectorial. Para iso, antes, necesito, como vou empregar a primeira coordenada de A e a segunda coordenada de A por separado, e vou chamar x sub 0 e y sub 0 porque son a coordenada x e a coordenada y do punto polo que pasa a recta, pois vou escribir aquí en entrada, que vou chamar x sub 0, chamades de x0, igual... e sería a coordenada x do punto A, escribes así, x entre paréntese A, damos ya enter e xa queda claro que x sub 0 vale menos 4. Si movo o punto A vai a cambiar x sub 0. Vou chamar y sub 0 igual a segunda coordenada do punto A, y entre paréntese A. Escribís así, y0 igual a y entre paréntese A. E xa teño que y0 neste caso vale 1 porque é a segunda coordenada do punto A, pero se movo A vais a mover isto tamén. Tamén vou necesitar a primeira coordenada e a segunda coordenada do vector, que lle vou a chamar u sub 1 e u sub 2. Así que vou a chamar u1 igual a x entre paréntese u. Vedes que así u1 neste caso vale 7, vale, sería a primeira coordenada do vector. E vou a chamar u2 igual a coordenada y entre paréntese u, vale, que sería a segunda coordenada do vector. Por qué? Porque despois, a hora de escribir as ecuacións, vou necesitar referirme só a primeira ou só a segunda coordenada de cada vector, de acordo? Entón xa teño creados os números x0 e 0, u1 e u2,
que son as coordenadas dos punto e do vector respectivamente. Con isto xa teño todo o que necesito para escribir as ecuacións da recta. Mirade, vou desplazar isto un poquinho para baixo, xa sabedes, mover vista gráfica, vou non mover un poquinho así para baixo, para escribir por aquí arriba, neste espazo, as ecuacións da recta. Prémolle aquí e prémolle a inserir texto, porque vou a escribilas aí como un texto. Premo aquí pertiño do eixe I así un poquinho alto e escribo o texto. Neste caso vou escribir ecuación vectorial. Vale. Entón, voulle dar a avanzado, porque necesito non escribir palabras só, senón escribir obxectos que teño á esquerda, non? A ecuación vectorial sería, doulle enter, vale? Entre parénteses, x, i, igual, e agora teño que poñer o vector, un punto polo que pasa a recta, e para poñer un punto polo que pasa a recta, e que este punto se mova cando eu movo a recta, teño que dicirlle que quero que me poño as coordenadas do punto A. Para iso teño que premerlle aquí abaixo a ese simboliño de xeoxebra e dicirlle que quero que poña as coordenadas do punto A. Vale. Mais T por, e agora quero as coordenadas do vector U, e premo entón aquí abaixo no vector U. Fixadevos que a min me ensina entre paréntesis x, i, pecho paréntesis igual a mayúscula máis T por U, pero as mete como nunha especie de recadro. Que pasa? Que se eu previsualizo como queda isto, dándolle aquí a previsualización, vedes que queda exactamente o que eu quería. Védelo. Entón doulle OK. Ben, xa teño aí a ecuación vectorial, de tal maneira que se eu desprazo o punto A, vaise desprazando a ecuación vectorial, porque cambian as coordenadas de A e cambian as coordenadas do vector. Vedes, xe igual a o punto A sexa este cal sexa, máis T pola coordenada do vector, que se construiu a partir de A e de B. De acordo? Se movo B, por suposto, cámbiame o vector. De acordo? Vale. Debaixo do vectorial debería escribir a paramétrica que vimos en clase. Podes escribir, o que pasa é que, bueno, hai que usar látex para, que é unha linguaxe para escribir fórmulas, bueno, igual é un poquinho máis enredado e non vos quero enredar moito. O meu objetivo non é que aprendades látex, senón que aprendades a un programa de xeometría dinámica como este. Por lo tanto, vou pasar da ecuación vectorial e vamos ir directamente á continua. Ecuación continua. Prememos en letreiro, inserir texto e premo aí un poquinho máis abaixo e escribo ecuación continua. Ecuación continua. Entón, doulle a enter e agora teño que escribir unha fórmula. Se vos acordades, a ecuación continua é unha fracción igualada a outra fracción, de acordo? Entón, novamente, pois escollo aquí fórmula látex e doulle aquí abaixo fórmula látex e quero escribir unha fracción, doulle aí unha fracción, doulle o signo igual e agora doulle a outra vez fracción. Doulle a previsualización para ver como quedaría. Ecuación continua, A dividido entre B igual a A dividido entre B. Vale, agora vou a cambiar o A e o B por o que sei que ten que haber na ecuación continua. Que ten que haber no numerador da esquerda? X menos a coordenada X de A, que é X sub 0. E onde a collo? Aquí preméndolle no icono este de xeoxebra, a coordenada X de A, como lle chamei? X sub 0. X0. Vale. X menos X sub 0 dividido entre a primeira coordenada do vector, que lle chamei 1, igual a I menos I sub 0 dividido entre a segunda coordenada do vector, que lle chamei U2. Vale, imos a previsualizar. Fixadevos como queda o que eu quería. Bueno, aquí hai un problema, e é que pon menos menos. Se a coordenada é negativa, vai a poñer menos menos, que todos sabemos que é máis. Queda aí un pouco feo, pero que lle vamos a facer. Si quero que non queden así unidos, pois podo lle poñer aquí na ecuación un paréntese antes. Non é no vector, perdón, é no X sub 0. Pode poñer un paréntese antes e un paréntese despois, para que quede máis como escribimos en matemáticas, e o mesmo no I, vale? Vale. Bueno, moi ben, ok. Aí teño a ecuación continua, X menos X sub 0,
dividido entre u sub 1 igual a i menos i sub 0 dividido entre u sub 2. Perfecto. Vectorial continua. Agora viría a punto pendente. A punto pendente, veña, pois vamos alá. Premolle a inserir texto, premo aquí debaixo, escribo ecuación punto pendente. Ecuación punto pendente. E como era a punto pendente? I menos i sub 0 igual a pendente por x menos x sub 0. E a pendente que era? Pois era a división entre v2 e v1. Se divido a segunda componente do vector entre a primeira, teño a pendente de recta. Estou pensando que a pendente xa podo construir aquí coa letra M. Vou cancelar isto entón. Vou escribir aquí como M igual a división de U2 menos U1 dividido entre U1. Vale. Entón, M vai ser a pendente. Como xa teño a pendente, agora xa podo inserir o texto e poño aí ecuación punto pendente, dou a enter, e entón xa sabedes, a ecuación punto pendente é i menos segunda coordenada do punto, que lle estamos chamando i sub 0, igual a m, a pendente, por x menos primeira coordenada do punto. Imos a la i menos, e agora como busco i sub 0? En avanzado, premendo no símbolo de GeoGebra, teño aquí o i sub 0. I menos i sub 0 igual a m, que acabo de construir, por x menos x sub 0, que ven sendo a primeira coordenada do punto. Vale, como i sub 0 pode ser negativa, pois voulle poñer aquí, igual que fixen antes, unha paréntese, e aquí tamén no x sub 0, pois tamén unha paréntese, por si fose negativa, para que non queden dous signos pegados. Se dou a previsualización, vexo como queda i menos 5, neste caso positivo, igual a m, que é o menos 1, por x menos menos 2. Vale, moi ben. Doulle OK e xa teño a ecuación punto pendente construída. E agora vou construir a ecuación explícita. Para construir a ecuación explícita, acordádevos que é da forma i igual a m por x máis n, sendo m a pendente e n o corte da recta co eixe i. O corte da recta co eixe i é moi fácil de construir, porque non teño máis que decirlle aquí a GeoGebra que me diga cal é o punto no que a recta corta o eixe i. Para iso escribo aquí en punto intersecar dous obxectos e premo como primeiro obxecto a recta e como segundo obxecto o eixe i, e xa me atopa o punto C, vedes? Que é o punto no que a recta corta o eixe i. E eu o que me vai interesar é a segunda coordenada de C. Entón escribo aí abaixo que n vai ser igual a i entre paréntese C. Aí está, segunda coordenada de C. Así que acabo de crear un n, que neste caso vale 3, pero que si eu movo a miña recta, vaise ir movendo e a n vai ir cambiando tamén. Vale, pois xa teño o que quería. Non quero que se vexa C, como non quero que se vexa C, pois vou premer no disco gris que está á esquerda de C, e así C xa non se ve, e vou escribir a miña ecuación explícita. Escribo inserir texto e aquí debaixo vou colocar a ecuación explícita. Ecuación explícita. Vale, dou a enter e xa sabedes que i igual a m, sendo m a pendente, premo aquí abaixo no logotipo do GeoGebra e dou a m igual a m por x máis n, premo aí a n, e xa está. M por x máis n. Doulle a, dou a previsualización e vexo que xa me pon m a que sexa m por x máis n. Vale, ok? Xa teño a explícita e, polo tanto, penso que con isto quedou resolta a práctica que quero que fagades. Simplemente só quero que vexades que se eu movo unha vez máis A e B, vaseme cambiando todas as ecuacións. Vaseme cambiando as ecuacións. Cambia a pendente, cambian os puntos e quedanme todas as ecuacións construídas. De acordo? Bueno, pois isto é o que quero que fagades. Por favor, para gardalo tedes que darlle a estas tres liñas horizontais, darlle a gardar e
vai vos preguntar, se vos pregunta se vos tedes que identificar, tedes que dar un pouquiño máis abaixo onde aparece continuar sin identificarse e finalmente dadeslle a guardar. Tedes que poñer un nome. Que nome lle des poñer? Supoño que ecuacións das rectas. Chamades ecuacións das rectas e dadeslle a guardar en algún lugar do vosso ordenador e despois cargádelo na tarefa. Sempre, por favor, un documento con extensión .ggb, que son os documentos GeoGebra. Vale, veña, hasta logo.